Buenos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello, que acaba de finalizar fai uns instantes. Este outro Consello da Xunta, como Goberno en funcións, e unha vez máis a pandemia volveu a ocupar boa parte do Consello de hoxe. A situación neste momento, desde o punto de vista epidemiolóxico na comunidade autónoma, temos 163 casos activos no total da comunidade autónoma, con 8 persoas hospitalizadas, ningunha delas en UCI. Hai mes e medio que non se producen falecementos en Galicia como consecuencia do coronavirus e o índice de diagnosticados por cada 100.000 habitantes está nun 4,67 nos últimos 14 días fronte a 30,88 de media no conxunto de España. Estamos, por tanto, nunha situación, pois, como o indicador acredita, 4,67 fronte a 30,88, nunha das mellores situacións epidemiolóxicas de España. Tamén é certo que queremos chamar a atención de que isto tamén ten moito que ver porque o número de contaxiados que tiñamos en Lugo está baixando de unha forma constante e continua, e, por tanto, aínda que se incorporan algúns novos contaxios, os incorporados son moi inferiores ao número de persoas que desaparecen da lista e, polo tanto, o dato é especialmente bo. En todo caso, é certo que, aínda que estemos preocupados, moi preocupados pola situación epidemiolóxica de España no seu conxunto, é certo que neste momento en Galicia, neste momento concreto en Galicia, estamos nunha, creo que con Asturias, na mellor situación do país. Insisto, non significa isto que debamos baixar a garda en ningún concepto, ao contrario, que temos que seguir tensionando, porque estamos nunha situación moi preocupante no conxunto de España. Onte máis de 700 novos casos activos. Estamos, insisto, incorporando casos activos no conxunto do país de unha forma intensa e relevante, considerando, ademais, que a mobilidade é plena, comprenderán que a situación é de preocupación. Esta semana, ademais, vivimos un episodio no que acreditou que a mobilidade plena en España conleva riscos para todos, riscos que teñen que ser asumidos, pero que esa mobilidade plena exixe un respeto absoluto aos protocolos sanitarios que temos nas comunidades autónomas e no conxunto do país. Estou-me a referir, lóxicamente, a unha viaxe dun equipo de fútbol a Galicia despois de que varios dos seus membros deran positivo nas probas PCR. É un feito, a verdade, que é moi sorprendente, que un equipo de fútbol de unha relevancia como que viaxou a Galicia nunha competición como a Liga Española, probablemente a liga máis importante do mundo, estea nunha situación que, desde o punto de vista deportivo, non se entende e que, desde o punto de vista sanitario, é absolutamente rexeitable. Está claro, por tanto, que esta viaxe nunca debeu de producirse. As normas son as normas e a saúde pública debe estar por riba de calquer competición deportiva e, por suposto, tamén por riba de calquer negocio ou interese económico lexítimo. Por tanto, esa irresponsabilidade xerou un risco innecesario. Creo que este exemplo é un exemplo que debemos de extraer de que se pode producir cunha conducta de momento aillada, pero cunha conducta irresponsable, como pode impactar nunha cidade, como pode impactar no sector turístico desa cidade e como pode impactar no ámbito da saúde pública de un territorio como é a área sanitaria da Coruña. Por tanto, non ocultamos a nosa preocupación por este asunto. Queremos que se coñeza con exactitude que aconteceu e que responsabilidades deportivas e que responsabilidades sanitarias están dentro de este caso que lamentamos.
A saúde pública debe guiar a nosa actuación e ninguén pode poñer en risco a saúde pública de unha cidade, de un territorio, de unha comunidade ou de un país. Pois ben, con esta introdución no Consello da Xunta acabamos de adoptar novas medidas en relación co coronavirus. Acabamos de tomar a decisión de contratar 14 ecógrafos con distintas sensibilidades para repartir entre os 14 hospitais de Galicia para facer fronte ás secuelas do coronavirus que as hai en bastantes máis pacientes dos que nos gustaría. En segundo lugar, vamos a inyectar liquidez aos colectivos empresariais máis vulnerables. A día de hoxe xa facilitamos os primeiros 80 millóns de euros en préstamos e vamos a seguir con dúas novas liñas para inyectar liquidez a empresas e a colectivos máis vulnerables como consecuencia da pandemia. Investimos 1 millón de euros para reforzar a Administración de Xustiza, para sempre que o personal de Xustiza queira traballar polas tardes ou en xulgados bis se poda facer. Nós vamos a poñer un diñeiro destinado a financiar as horas extraordinarias ou as horas fora da xornada habitual no personal de Xustiza que depende da comunidade autónoma. E, por último, a decisión tamén en materia de sanidade de que todos os viaxeiros que cheguen a Galicia procedentes de outras comunidades autónomas ou de outros nacións do mundo e que nos seus territorios haxa unha incidencia epidemiolóxica alta da COVID-19 deben de notificalo á Comunidade Autónoma de Galicia. Esta é unha orden que acabamos de aprobar, un decreto da Xunta de Galicia, donde pedimos soamente, pero pedimos con carácter obrigatorio, que todas as persoas que nos visiten, e insistimos, que nos sigan visitando, pero si proveñen de territorios de España ou de nacións outras nacións do mundo cunha situación epidemiolóxica de risco, deben de notificarnos cal é o seu domicilio e cal é o tempo que van a permanecer en Galicia, tanto na páxina web do Servicio Galego de Saúde ou no teléfono de atención a todas as persoas que entren en Galicia. Poden ser galegos que leven máis de 14 días noutros lugares, poden ser galegos que vivan noutros lugares ou pode ser calquera persona que será sempre ben recibida, que veña a Galicia a pasar unhos días de lecer ou a ter contactos familiares. O que pedimos exclusivamente que nos informen onde están e onde está o seu domicilio. E isto é un requisito obrigatorio. Posteriormente concretaremos o alcance contido deste decreto. Ben, asuntos ordinarios do Consello da Xunta. Vimos de aprobar un cambio de titularidade de un tramo de estrada no Concello de Vila de Cruces, é unha estrada provincial que comunica as parroquias de Merza e Bascuas. Unha vez que hai acordo entre a Deputación de Pontevedra e o Concello, pois simplemente nós tomamos nota da transferencia para que quede asentada no patrimonio municipal e que empece os efectos económicos que correspondan. Chegamos a aprobar a aportación da Xunta de Galicia no ámbito do Estatuto da Capitalidade en favor de Santiago de Compostela. De acordo coa lei, anualmente temos que concretar cal é a cuantía que con cargo ao presuposto dos galegos se transfire á capital de Galicia, a Santiago de Compostela. En este caso son 2.390.000 euros, o que supón un 3% de incremento con respecto ao pasado exercicio 2019. O Estatuto da Capitalidade de Santiago regula un estatus especial de cidade como sede das institucións autonómicas e recoñecemento como capital de Galicia. Establece unha serie de mecanismos, un Consello de Capitalidade encargado da interpretación e seguimento do cumplimento entre persoal da Xunta de Galicia e do Concello de Santiago, e a tal efecto concretamos esta cuantía de aproximadamente en termos netos ou redondeando 2.400.000 euros, exactamente 2.392.500 euros. É un incremento do 3%, supón así rachar cos últimos 4 anos que o incremento era cero. Pensamos que este ano este incremento do 3% pode ser unha boa noticia para a cidade. Creamos o distintivo Bandeira Verde de Galicia. Trátase de un recoñecemento, de un galardón para recoñecer a determinados concellos que
activen medidas relativas ao cuidado no ámbito verde do seu termo municipal. Por exemplo, boas prácticas de cuidado na contorna, respecto pola paisaxe, reducción de emisións de CO2, limpeza de espazos de interese, xardíns, praias, posta en valor de monumentos naturais, educación en sensibilidade ambiental, reducción do consumo enerxético. Bueno, todos estes concellos que teñan durante o ano unha especial adicación a todos estes subconceptos da Galicia verde poderán ter o distintivo de bandeira verde de Galicia. De algún xeito, isto está inspirado na Lei de Protección da Paisaxe de Galicia, que establece que se deben de promover accións de formación, de sensibilización, de educación no ámbito municipal hacia os cidadáns que vivimos en cada un dos concellos do país. Lanzamos este ano a primeira edición da Bandeira Verde de Galicia e poderán optar os concellos que traballen en base a 4 ámbitos de actuación. A protección da paisaxe, o cambio climático e a eficiencia enerxética, a xestión responsable dos residuos e accións de sensibilización e comunicación. Este outorgamento será un mérito tamén a efectos de obter subvencións en materia de patrimonio natural. Por tanto, non solamente un recoñecemento, creo que é interesante para un concello, desde o punto de vista turístico, sin dúbida, senón que tamén pode ter efectos económicos beneficiosos para os financiamentos, as subvencións e os incentivos que a Xunta de Galicia poña a disposición da Administración local no ámbito do patrimonio natural. Temos previsto publicar a orde este mesmo verán, se abrirá un prazo de 40 días para presentar candidaturas e o procedimento deberá quedar resolto antes de que remate o ano 2020 e neste ano 20 coñeceremos que ou cales concellos son os primeiros en recibir a bandeira verde de Galicia. Sería unha especie de bandeira azul nas praias e de bandeira verde nos territorios en favor dos concellos que cuidan Galicia, que queiran Galicia e que formen parte de boas prácticas de Galicia. Páxina económica. Poñemos en marcha a segunda edición do programa Empreganap para apoiar a inserción laboral de 500 traballadores do sector naval. Os obxectivos, promover a competitividade e o crecemento desta industria en Galicia e repercutir na creación de postos de traballo máis cualificados. Unha vez superada, polo menos eso pensamos, o problema de barreras, os hosteleiros privados empezan outra vez a manter unha carteira de pedidos axeitada. Temos o problema do hosteleiro público de Navantia e Feneferrol, pero o certo verdade é que no Ría de Vigo parece que as cousas están retornando a mellores momentos. Pois ben, vamos a seguir traballando neste sector, dedicamos 3,2 millóns de euros, e se trata de facilitar a persoas desempregadas procedentes de PEMES que conforman a industria auxiliar do naval de Galicia e cuxo despedimento fora motivado por causas obxectivas entre maio do 19 e febreiro do ano 20, que teñan un curso especial para volver outra vez a topar postos de traballo. Se trata de facer unha acollida a todos esos traballadores, facerlle unha diagnose inicial das súas capacidades, orientar hacia que novas posibilidades laborais teñen, de acordo cos seus coñecementos, e, por suposto, formar para a recolocación e seguimento personalizado. Adicamos 600.000 euros ao programa de apoio económico para os propios traballadores, para financiar desplazamentos, tamén para cubrir gastos derivados da súa participación, e incentivos a persoas emprendedoras, inserción para a conta allea e para a conciliación. Vamos a traballar, pois, con esta nova edición de Empregonap no ámbito naval, que se ven a sumar a edición do pasado ano, na que 454 persoas lograron emprego, 70% de éxito de inserción. Ademais, se une, o pasado mes de marzo recordarán que aprobamos un novo plan de formación para o naval, 2022, con 435 cursos e 5.220 persoas do sector naval beneficiados polos cursos cun investimento de 18 millóns de euros, e se une tamén a terceira decisión que adoptamos no sector naval fai uns meses, que foi poñer en marcha liñas de préstamos para atender a situación financeira de 22 auxiliares galegas. Recordarán que estas auxiliares galegas maioritariamente traballaban na Ría de Vigo e maioritariamente para Barreras, que tivo un período de
de parón por problemas entre os seus accionistas que parece ser están ou resoltos ou prácticamente en vías de resolución. Na páxina económica seguimos inyectando liquidez ás empresas. Levamos 80 millóns directos, o que mobilizou un total de 250 millóns en préstamos. Neste momento, por facerlles un balance, 7 de cada 10 corresponderon a microempresas que superaron 40 millóns de euros e por sectores o 25% do sector é o sector de comercio, o 17% o sector de restauración, o 15% de servizos e a industria e a construción un 10% cada unha. Estes son os sectores que se beneficiaron máis. De todo ese diñeiro, a metade das empresas beneficiarias exercen a súa actividade na provincia da Coruña, o 30% na provincia de Pontevedra e o restante entre a provincia de Lugo e a provincia de Ourense. Mobilizamos, como digo, 250 millóns de euros no tecido empresarial galego, isto ademais do ICO, estou falando de fondos públicos autonómicos, e se avalaron entre 3.000 e 200.000 euros de importe por cada negocio. Recordarán que son 4 anos de préstamo, un ano de carencia e o 1,5% de xuros os financia o 100% a comunidade autónoma. Por tanto, non ten ningún gasto adicional. Pois ben, agora inyectamos 3 liñas novas. A primeira, liña de microcréditos. Xa está operativa. Se trata de facilitar préstamos entre 3.000 e 20.000 euros a cada negocio. Xuros bonificados 100% por parte da Xunta de Galicia. Prazo de duración máxima 5 anos, ampliamos un o máis, e o primeiro ano é de carencia. Por tanto, non tienen que pagar nin intereses, que non pagan durante todos os anos, nin capital, nin principal, perdón. A isto lle dedicamos 6 millóns de euros. Mobilizaremos 50 millóns de euros e vai destinado a microempresas de menos de 10 traballadores e autónomos. Segunda liña, 8 millóns de euros. Préstamos directos entre 3.000 e 200.000 euros. Os sectores que non estaban incluídos nas liñas do ICO ou noutras liñas. Estamos referindo ao sector cultural, ao sector artístico, ao sector das orquestas, da economía social, das cooperativas e da venta ambulante. Son colectivos, insisto, que non tiñan posibilidades de acudir aos préstamos estatais e tampouco os anteriores da Xunta de Galicia. Estos serán préstamos directos, sin intermediación bancaria. Os daremos no Instituto Galego de Promoción Económica, no IGAPE. Chegarán ao 75% de liquidez, é dicir, do préstamo que se solicita, e inyectamos o 75%, non teñen xuros e terán como mínimo un ano ou 2, depende, para a devolución. Por tanto, entendemos, vamos a ver que podemos facer co sector cultural, sobre todo o sector de orquestas, que o están pasando non mal, senón peor. Vamos a ver que podemos hacer aí, tamén na venta ambulante. En fin, son colectivos esquecidos por outras convocatorias que vamos a dedicar 8 millóns de euros para eles, con préstamos entre 3.000 e 200.000 euros, sin necesidade de garantías. Por tanto, os bancos non entran nesta decisión. Vamos a inyectar directamente. E, por último, consolidamos o importe total, 60 millóns de euros, o préstamo Vendimia. O préstamo Vendima permite que todas as bodegas galegas podan afrontar a compra da totalidade da uva da Vendima neste ano en condicións de mercado. Esta é a primeira vez que se fai. Entendemos que este é un sector que temos que protexer, o sector do viño. É unha liña novedosa, de un enorme impacto, pero pensábamos que o sector do viño non pode, dado que nas axudas do Goberno Central foi ridículo o que chegou a Galicia, menos de 200 e pico mil euros, de un total de 90 millóns de euros. Ou miramos nós polos viticultores, ou senón, evidentemente, neste caso, os criterios do Goberno Central non foron para nada criterios compartidos pola viticultura galega e tampouco, por suposto, polo Goberno de Galicia. Efectos da COVID no ámbito da xustiza. Hai paralizacións, hai incremento de litiosidade como consecuencia da crise económica,
haberá máis procedementos relacionados cos despidos, máis expedientes de regulación de emprego, concursos de acreedores, reclamacións de cantidad, etc. Por tanto, nós queremos, unha vez que o Consello de Ministros aprobou un plan de actuación para agilizar a actividade judicial dos órganos xurisdiccionais, tanto no ámbito social, contencioso, administrativo e mercantil. Como saben, máis do 50% da plantilla de xustiza é competencia da Comunidade Autónoma, e nós habilitamos un diñeiro para adicar, no caso de que un xulgado prolongue a xornada ou no caso de que se faga un xulgado bis, propoñemos ata 1 millón de euros adicalos para financiar esas horas extras ou horas fora da xornada ou xulgados bis. Ben, a primeira fase será de setembro a decembro. Estos prolongación de xornada se concentraron nos xulgados do social e mercantil, e a segunda fase será a partir de xaneiro do ano 21, cando se estenderá a xurisdicción contenciosa administrativa. Como digo, hai tres modalidades: prolongacións de xornada, creación de xulgados bis, con designación dun xuíz, dun letrado da Administración de Xustiza e 5 funcionarios. E tamén adicamos este diñeiro a posta en servicio dos novos xulgados, que esperemos nos notifiquen de forma inmediata para que podan entrar 3 xulgados novos en Galicia a funcionar, un na Coruña, outro en Lugo e outro en Vigo. Pois con este contexto nos encargamos do financiamento de todas estas medidas. Na prolongación de xornada financiaremos a prolongación de xornada de 83 efectivos. En xulgados bis estamos en disposición de financiar si se crean xulgados bis de xurisdicción social na Coruña e Lugo, así como no mercantil da Coruña. E na dotación de persoal adicamos boa parte para dotar o personal en Lugo, a Coruña e Vigo, no ámbito dos xulgados social, o número 4 de Lugo, o número 7 a Coruña e o número 7 de Vigo. É certo que non temos a notificación expresa, definitiva, do Consello de Ministros, pero sí temos o informe favorable do Consello de Ministros. Neste momento está pendente o Consello Xeral do Poder Xudicial e entendemos, e nós, desde logo, queremos que se constituían estes xulgados de forma inmediata, porque con 3 novos xulgados no social poderemos hacer fronte á litioxosidade que se está incrementando e tamén o parón da actividade xudicial como consecuencia da COVID. Últimos asuntos. 14 ecógrafos para repartir en hospitais de Galicia. 3 ecógrafos de altas prestacións para o Hospital de Vigo, de Coruña e de Santiago. 4 ecógrafos con elestografía para os complexos hospitais universitarios de Ourense, de Lugo, de Montecelo en Pontevedra e do arquitecto Marcía en Ferrol. E outros 7 ecógrafos sen esta característica para os hospitais de Cee, Barbanza, Salnés, A Mariña, Monforte de Lemos, Verín e Valdeorras. En función do número de pacientes, pois buscamos unha tecnoloxía adecuada ao número de pacientes e ao número de casos raros ou de casos máis complexos, e estes ecógrafos foron solicitados polos equipos de radioloxía dos hospitais. Por tanto, estamos comprando o que nos concretan que é máis correcto. Por qué? Por que incrementamos isto? Porque se están observando complicacións asociadas á infección noutros órganos, ademais do pulmón. En algúns casos quedan afectados o sistema vascular, o corazón, o fígado e os riles. E, por tanto, con ecógrafos de altísima resolución podemos detectar pequenas lesións que con ecógrafos normais poderían pasar desapercibidas. Por tanto, o impacto da COVID no ámbito sanitario, cada vez nos estamos dando conta do impacto económico e do impacto sanitario da saúde das persoas que padeceron o virus. Efectivamente, depende do sistema inmunolóxico individual, depende da idade, en definitiva, depende de moitas cousas, pero o certo verdade é que hai efectos secundarios que preocupan. Ben, entramos no ámbito de medidas preventivas. Vamos a seguir adecuando medidas preventivas, vamos a seguir tomando decisións. Non é o mesmo que España este en 33,88 casos por 100.000 nos últimos 14 días que estar en menos de 5 casos por 100.000. A mobilidade é plena, por tanto, calquera persona se pode mover no país. A situación epidemiolóxica das comunidades autónomas é asimétrica. Temos que estar preparados para detectar con carácter rápido o número de persoas que teñen virus a efecto de circunvalar
as persoas e preservar a saúde pública. Ademais, nadie pode garantizar que Galicia non este nunha situación epidemiolóxica complexa nas próximas semanas ou nos próximos meses. Por tanto, esta recomendación neste momento a adoptamos pola situación epidemiolóxica de boa parte do territorio español, pero tamén a adoptamos ante eventualidades de agravamento da situación epidemiolóxica que podamos ter en Galicia, sobre todo nos próximos meses, ou finales do verán, e cando empece as baixada de temperaturas e as enfermedades respiratorias. Por tanto, non podemos obrigar, pero sí recomendar distintas cuestións. A semana pasada, por exemplo, reforzábamos a obrigatoriedade do uso da máscara, con carácter xeral, sempre. E esta semana modificamos de novo o acordo para incluir unha recomendación. Digo recomendación porque isto non podemos obrigalo sin unha autorización judicial, pero sí recomendamos limitar o número de asistentes, o mínimo posible, nas reunións privadas, nos locales privados de persoas non convivintes. E poñemos un límite máximo de 25 persoas. Recordarán que durante o estado de alarma non se podía manter ningún tipo de contacto en domicilios e, por tanto, non se podía facer reunións, nin festas, nin actividades lúdicas en domicilios durante o estado de alarma. Posteriormente, nas fases distintas do estado de alarma, se puderon ampliar a 10 persoas, pero unha vez que desapareceu o estado de alarma xa non se pode establecer límite, salvo con autorización judicial. Porque isto é un dereito individual, un dereito fundamental das persoas. Pois ben, nosotros non obrigamos, pero sí recomendamos que nas casas extremen as precaucións, que as reunións non superen en ningún caso 25 persoas e que fagan caso desta recomendación. O facemos por eles. Estamos vendo que isto se produce de vez en cuando, con este tipo de ocio, se producen estos problemas. Nos ocios nocturnos hai todas unhas reglas, como vostedes saben, moito máis estrictas que no ocio privado, no entorno máis íntimo, pero pensamos que esta recomendación é procedente neste momento. Evidentemente, estos son en reunións privadas en espazos privados. Como saben, o acordo que temos con carácter xeral regula as celebracións en hostelería e en restauración. Eso non queda afectado. Eso sigue como estaba. Que, como recordarán, se siga a manter un límite de aforo do 75%, un máximo de 250 persoas ao aire libre e 150 en espacios pechados. Eso é o que se refire ás bodas, á hostelería en xeral. Eso sigue como está. O que agora lle propoñemos a xente que no ámbito privado da súa casa, da súa propiedade, sexa moi prudente a hora de celebrar festas deste tipo e pensamos que un máximo de 25 persoas non convivintes sería o recomendable. E a partir de aí o risco se incrementa exponencialmente. E o decimos de forma clara. Isto é unha recomendación. Ahora, a seguinte decisión non é unha recomendación, é unha obrigación. Decidimos que todos os viaxeiros que cheguen a Galicia, procedentes de territorios con alta incidencia epidemiolóxica da COVID-19, deberán comunicar os seus datos de contacto ás autoridades sanitarias, independentemente de que sexan residentes na nosa comunidade ou non. Tanto, isto afecta a galegos que salimos fora e estamos máis de 14 días en territorios epidemiolóxicamente complexos, nos afecta aos propios galegos e tamén lles afecta, lóxicamente, as persoas que non viven en Galicia pero veñen a pasar unha tempada a Galicia. Cal é o obxectivo? O diagnóstico precoz. Si sabemos canta xente temos en Vigo ou temos en Ferrol ou temos en Nogueira de Ramuín que viñeron de determinados lugares de España ou que veñen de determinados países do mundo e sabemos cal é o seu domicilio, sabemos que hai un risco e temos localizada as persoas que presentan ese risco epidemiolóxico teórico. A tal efecto, no caso dos primeiros síntomas, automáticamente se faría unha PCR, non habería que buscalos. E, en segundo lugar, depende do país onde veñan, en algúns casos, lle faríamos a PCR sin síntomas. Por tanto, este é un novo protocolo que se ven a unir os protocolos anteriores, que se estudou no comité clínico desta semana. Tomamos dúas decisións, abrir Burela
o tráfico e a mobilidade, e tomamos esta segunda decisión que hoxe o Goberno convalida. É unha nova medida con carácter obligatorio para todas as persoas que proveñan ou estiveran nos últimos 14 días en zonas de alta incidencia epidemiolóxica. É obrigatorio, insisto, e é voluntario para o resto dos viaxeiros. Por tanto, o resto de unha persona que veña de un lugar que non ten unha incidencia epidemiolóxica complexa, sería bo para él e tamén para a saúde pública que non lo comunique. Simplemente entrando na página web da Xunta de Galicia, coronavirus.sergas.gal, ou chamando o teléfono 881 20 21, perdón, repito, 881 00 20 21. Por tanto, ou ben na página web coronavirus.sergas.gal ou ben no teléfono 881 00 20 21, esos son os dous canles de comunicación. Non teñen que facer nada máis. Pensamos que é un requisito bastante razonable. E, ademais, o facemos en primeiro lugar por eles e en segundo lugar por as súas familias ou por o resto de viaxeiros. O prazo, 24 horas, dende a chegada a Galicia para comunicar os seus datos de contacto. A Consellería de Sanidade publicará quincenalmente a listaxe de territorios considerados de alta incidencia, que poderán ser tanto países estranxeiros como territorios do resto da nación española, en función da situación epidemiolóxica de esos territorios. O formulario é moi sinxelo, a notificación telefónica pois tamén é fácil de comunicar, e a todos estes viaxeiros lle facilitaremos un contacto. No caso de que o viaxeiro sexa un galego que leve 15 días de vacacións nun territorio X e que este nese listaxe, pois evidentemente o contacto será o seu médico de cabeceira do centro de saúde. No caso de unha persona que, aun sendo galego, non reside en Galicia ou non sendo galego e, por tanto, non residente en Galicia, pois lle daremos un número de teléfono para que nos notifique calquer tipo de incidencia, que será o mesmo número o que xa chamou previamente. Por tanto, temos unha central asistida por persoas que teñen agora unha tarefa adicional que é manter localizadas a todas as persoas que entren na comunidade autónoma procedentes de esos territorios e que estuveran neles 14 días. Por suposto, lle facilitaremos información, recomendacións sanitarias, e no caso de algunha, despois de facer esa entrevista, se pensamos que é unha persona vulnerable, pois probablemente lle fagamos unha PCR. Si pensamos que é unha persona que xa tuvo algún problema respiratorio, tamén probablemente lle faremos unha PCR e, por suposto, calquer sintomatoloxía que se nos comunique procederá a unha PCR. Os establecementos de alonxamento turístico estarán obrigados a informar desta medida aos seus clientes, así como os responsables das axencias de viaxe, os operadores turísticos e as compañías de transporte aéreo, marítimo ou terrestre. Así mesmo deberán facelo as empresas que desplacen os seus traballadores por motivos laborais. Por tanto, se hai unha contrata que veñen a traballar nun asteleiro ou a posta en marcha dunha maquinaria complexa importada e que veña desos países, a empresa ten que notificar que hai unha serie de traballadores que veñen desos países ou desos territorios e que nos digan exactamente en que lugar se hospedan, en que concello de Galicia van a estar durante o tempo que teñan residencia no territorio de Galicia. Pois ben, a medida será efectiva, publicaremos esta orde na próxima semana e tamén, mediante resolución da Dirección Xeral de Saúde Pública, publicaremos a listaxe de territorios de España, de nacións estranxeiras, para que todos saibamos exactamente cales son as nosas obrigas. Volvemos a insistir. A experiencia esta semana foi unha experiencia dolorosa, non debería terse producido nunca. Máxime cando estamos falando non de unha empresa calquera, estamos falando de unha competición deportiva, estamos falando da liga máis importante do mundo, da Liga Española de Fútbol. Por tanto, despois de
desta experiencia. Evidente que xa non tiñamos dúbidas, pero agora xa isto hai que facelo sí ou sí. E nós pensamos que é bo para todos, insisto. Lamentamos se alguén lle pode parecer excesivo. Créame que despois de valoralo pensamos que é o mellor para darlle seguridade á persona que visita Galicia, porque Galicia sigue sendo un lugar seguro, para darlle seguridade ao visitante, darlle seguridade á súa familia e tamén ao resto de persoas que vai a convivir con ela durante o tempo que este na comunidade autónoma. E, por suposto, se lle aplica aos galegos tamén, quero reiteralo. Entón, isto non é unha medida discriminatoria, non en ningún caso. Isto é a mesma medida que se lle aplica a unha persona residente en Galicia que leve 14 días de territorios epidemiolóxicamente complexos. Mais nada, isto é todo. Hola, bo día. David Ferreiro para a Cadena COPE. Eu quería preguntarlle primeiro que lle parece a vostede que o equipo do Fuenlabrada viaxara a Coruña con sospeito de contaxios. Referido a isto, a partir de que hora soubo a Xunta de Galicia que estes contaxios eran positivos? A partir de que? De que hora soubo a Xunta de Galicia? Bueno, vamos a ver, yo creo que en primer lugar o que temos é que preocuparnos das persoas, dos xogadores que están infectados pola COVID, porque me parece que é o mínimo. Por tanto, lle desexamos que a evolución da súa saúde sexa boa, que non teñan ningún tipo de problemas sanitarios. De momento, todo parece indicar que non, probablemente pola súa idade, pola súa formación física, pero, lóxicamente, mandamos desde aquí un agarimo, un recoñecemento e esperemos que se recuperen. Todavía nos quedan, creo que son 8 ou 9 días de seguimento en Galicia, non poden viaxar estas persoas, teñen que estar próximas na área sanitaria da Coruña e mandamos, insisto, os máis interés da súa recuperación. En segundo lugar, aquí hai un problema, hai un doble problema, hai un problema deportivo e un problema sanitario. Por tanto, nese problema deportivo é lexítimo que hai un club perxudicado claramente, que o Deportivo da Coruña, que supoño que lle asisten bastantes causas para presentar unha reclamación, dado que todo parece indicar que hai unha alteración da competición, porque non se produxo en términos de igualdade de condicións, ademais nun partido de unha enorme trascendencia deportiva para o Club Deportivo da Coruña, para a cidade da Coruña no seu conxunto e para Galicia. Hai un problema sanitario, eso é evidente. Ha habido unha enorme irresponsabilidade. Irresponsabilidade na conducta do Club de Fútbol Fuenlabrada ou irresponsabilidade na Liga de Fútbol Española ou irresponsabilidade no Club de Fútbol Fuenlabrada e na Liga de Fútbol Española. Nos dous conxuntamente. A realidade é que se puxo en risco a saúde pública. Esta é unha enfermedade infecciosa, de declaración obligatoria. Non é voluntaria a declaración, é obrigatoria. E, por tanto, cando un ten unha enfermedade infecto-contagiosa de declaración obligatoria, non caben interpretacións, senón a interpretación máis estricta, e que tiñamos que ter coñecemento de eso, e ese club non podría ter viaxado á Comunidade Autónoma de Galicia. E, por tanto, nós estamos moi sorprendidos de que estas cousas se tiveran producido na Liga Española, porque evidentemente non é unha liga calquera, é a liga probablemente con máis presuposto do mundo. Nós activamos os protocolos e os controles, vamos a seguir velando pola saúde das persoas que están contaxiadas, e, por tanto, non lle oculto que tomamos unha decisión de abrir un expediente informativo. Ese expediente informativo se pasou aos inspectores de saúde pública e teñen todas as súas capacidades para facer a proposta que consideren oportuna. Unha vez que teñamos o expediente informativo finalizado, daremos información ao respecto. En canto ás horas, eu non quero en ningún caso improvisar, non lle podo dicir exactamente a hora, pero, por suposto, que lle podemos comunicar de forma inmediata a hora en que se puxeron en contacto co secretario xeral para o deporte
E esta, a súa vez, coa Consellería de Sanidade. Pero, como comprenderán, isto non é un procedimento normal. Se hai un positivo o sábado e hai positivos en domingo, o partido se celebra un luns, o que non se pode viaxar. Simplemente non podía viaxar o equipo a Galicia e, por tanto, notificar a Liga, se é que a Liga non o sabía, e que a Liga toma decisións desde o punto de vista das condicións deportivas para celebrar os partidos que se tiñan que celebrar o mismo día e a mesma hora en toda España. Pero agora eu prefiro que yo pasemos dende a Secretaría Xeral de Comunicación porque eu non a teño na memoria. A partir deste expediente informativo, la Xunta prevé iniciar acciones legales, tal y como ha hecho también el Ayuntamiento de A Coruña. Este expediente informativo está sendo tutelado por a Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia. Se a Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia así non lo recomenda, o faremos. De momento, estamos no ámbito de expediente informativo sanitario. De ese expediente informativo sanitario pode traducirse recomendacións para que sexan estudadas no ámbito da asesoría xurídica. O que é evidente que aquí se puso en risco a saúde pública e non sabemos que tipo de neglixencia houve aquí. Non sabemos se é unha neglixencia sin máis, se é unha neglixencia culposa ou dolosa. Non queremos en ningún caso extrapolar, pero si non lle ocultamos a nosa enorme decepción. Porque, reitero, isto non é un equipo estranxeiro que non coñece os protocolos dun país, non é un equipo de aficionados, un equipo de veteranos, é un equipo de competición deportiva, donde a Liga ten unha serie de compromisos que ten que respetar. Non era un partido de categorías inferiores, era un partido clave para tomar decisións sobre permanencia nunha división, un equipo de fútbol, non sei, todo isto é o último partido de Liga, todo isto é unha cousa que, en fin, nos sorprendeu moito como se desenvolveu o feito. Agora, o que temos é que cuidar os rapaces que están infectados, o que temos é ver como repoñemos o impacto negativo que ten no turismo na cidade da Coruña, que lamentablemente está sendo potente, e o lamentamos, e queremos mandar un mensaxe de tranquilidade a todas as persoas que queren visitar Galicia. Probablemente, se collen vostedes a situación epidemiolóxica de Galicia, pois pode ser un dos lugares máis seguros da Unión Europea. Por tanto, non estigmatizar unha cidade porque haxa 6 positivos nun hotel. E creo que o equipo de fútbol debería de buscar unha solución para non prexudicar a ese hotel. Creo que hai solucións de menos impacto económico e non prexudicar a un hotel no seu conxunto que leva, lamentablemente, moitas cancelacións, algunhas delas creo recordar que unha boda bastante ampla, en fin, sexamos todos un pouco proporcionados a situación, pero, en fin, vamos a ver se entre o equipo, a Liga e o hotel buscamos solucións para non impactar tanto na cidade da Coruña esta decisión. En ámbito deportivo, pois, a ver as accións lexítimas que lle corresponden ao Deportivo da Coruña activar. Me parece que hai causa para activalas. Lle corresponderá ao clube poñelas en marcha. Sí, presidente. Me imagino que esta semana que ven, como acaba de anunciar, non publicará o listaxe dos territorios onde vai ser obligatorio a notificar a Xunta a presencia en Galicia. Pero hai algún criterio no que se vai basar a selección deses territorios? Non sei se antes falado dos porcentajes de Galicia de 4,6 por cada 100.000 personas, en España 30 por cada 100.000. E se podía ser, digamos, un criterio, cal criterio serían para identificar os territorios? E tamén preguntarlle onte o Goberno fixo público o reparto do primeiro tramo do Fondo Covid, dos 6.000 millóns dos cales, dos 168 millóns que corresponden a Galicia. A Consellería de Facenda, tamén o vicepresidente Rueda, dixo que eran totalmente insuficientes para atender todo o gasto sanitario de Galicia. Me gustaría saber neste caso si, en base a estas afirmacións, tanto do propio Goberno galego, se teñen un cálculo do gasto que supuxo
o coronavirus en Galicia nestes meses, ou por lo menos hasta a fecha en que se vai utilizar como referencia para distribuir este primeiro tramo? Ben, vamos a ver, efectivamente, temos ter razón. Nos vamos a concretar cale as ratios obxectivas a partir das cuales entendemos que territorios son epidemiolóxicamente de alta incidencia para solicitar que as persoas que proveñen desos territorios con estadías iguales ou superiores a 14 días teñen que notificar o seu domicilio na comunidade autónoma. Evidentemente, vamos a esperar a esa orde da Consellería, a orden da Dirección Xeral de Saúde Pública para concretar cales son esos casos. Pero eso ten que ser obxectivo, non pode ser en ningún caso un criterio subxectivo particular da saúde pública. En España hai unha serie de territorios neste momento que nos preocupan. Por tanto, hai galegos, ademais, nesos territorios que están chegando a Galicia e teñen todo o seu dereito. Se queren desplazarse a Galicia, que teñen aquí probablemente as súas casas, as súas propiedades, as súas familias, e nos os vamos a recibir. O que queremos é cuidalos, exclusivamente, cuidalos e nada máis. E xa temos algún caso de algún territorio destos do conxunto da nación donde viñeron positivos as persoas que chegaron ao país, que chegaron a Galicia. Por tanto, o que queremos é cuidalos, nada máis. Daremos criterios obxectivos. Probablemente o número de casos nos últimos 7 ou 14 días é un criterio obxectivo comúnmente admitido na ciencia da epidemioloxía. En relación co reparto, o reparto, nos parece, que non podemos compartilo. Non podemos compartilo porque se improvisou os criterios, son contradictorios entre o Ministerio de Sanidade, que inicialmente tiña previsto repartir 1.000 millóns con uns criterios, e o Ministerio de Facenda, que agora acaba de repartir 6.000 millóns con uns criterios distintos os do propio Ministerio de Sanidade. Se ignorou o Consello de Política Fiscal e Financeira, non houve reunión, se rompeu o acordo de financiamento que levamos vixente en España unha década, recibimos o 4,5% dos fondos, pese a ter o 6,4% de peso de población protegida. E o peso da población protegida pasou do 80%, que era o criterio do Ministerio de Sanidade, ao 35%. Por tanto, o que a nós se nos financia é o 35% da población. No peso poblacional, o 35%. E despois se ignora absolutamente gastos evidentes. Galicia tuvo 350 camas nas residencias integradas, medicalizadas, durante varios meses, para evitar os ingresos hospitalarios. Pois ben, neste caso, eso vale cero. Vale cero as 3.500 persoas que de forma diaria e consecutiva estuveron nas súas casas con constantes vitais en seguimento diario cos centros de saúde. Eso tamén vale cero. E todo o esforzo que se fixo en atención primaria tamén vale cero. Pois isto evidentemente non é un acordo sanitario. Isto é un acordo político, pero non é un acordo sanitario. A nós nos sorprende. Mire, un dato. Galicia recibirá por habitante un 19% menos que a media de España. A media de España son 123 euros por habitante e Galicia recibe 99 euros por habitante. Comprenderán que cunha población envellecida, con 25% da población maior de 65 anos, con 25.000 maiores en residencias da terceira idade, que todo eso teña un valor de cero, isto non resiste unha comparación sanitaria medianamente sólida, nin de contabilidade analítica, nin de ningún tipo de prezo sanitario, non ten ningún sentido. O lamentamos, empezamos mal no reparto dese fondo. En definitiva, Galicia solamente neste reparto de 6.000 millóns perdemos como mínimo 80 millóns de euros. 80 millóns de euros, para darnos un orden de magnitude, é o 80% do presuposto anual da Consellería do Mar. Solo nestos 6.000 dos 16.000
que se repartirán posteriormente. Na primeira entrega de 6.000 millóns perdemos como mínimo 80 millóns de euros. E temos un 19% menos por habitante que a media de España. Bueno, comprenderán que non podemos aceptar ese reparto e que lamentamos que non se fixera con criterios sanitarios, senón con outro tipo de criterios, máis políticos que sanitarios. E aquí estamos falando de sanidade, non estamos falando de política. Sí, hola, boas. En relación co Consello, quería preguntarlle se hai medidas punitivas, ou sea, sancionadoras ás persoas que non informen da súa estancia en Galicia e, sobre todo, como van a facer, porque isto entendo que se vai saber dentro de 15 días, porque hai turistas que o mellor non saben, inmigrantes que non saben, xente que está fora que non sabe, se tamén se lle aplica aos empresarios ou reunións de negocios dun día, de dous, de xente que se despraza por toda Europa, incluso por Iberoamérica en temas de negocio. E logo outras dúas cuestións, que sería unha, outro día os sanitarios daban un informe, dicían que Galicia era un dos lugares de España nos que menos se controlaba a influencia do COVID, en parte por falta de rastreadores. Quería saber cal é o número de rastreadores por población e se é certo que non se consigue rastrear a todos, sobre todo falando do foco da Mariña. E unha segunda cuestión vai relacionada co tema do ocio nocturno. A Xunta parece que apoia aos empresarios que vai a manter a medida de que sigan aberto. Outras comunidades, incluídas varias do Partido Popular, xa anunciaron que os locais do ocio nocturno van pechar. Quería preguntar se hai un brote en algún local de ocio nocturno, como xa hubo en varios sitios de España e fora de España, a Xunta vai manter esta medida de que sigan abertos os locais de ocio nocturno. Gracias. Ben, vamos a ver, en relación coa primeira cuestión, non sei se me expliquei ben, para ter que notificar o lugar de domicilio, para iso hai que estar 14 días como mínimo en lugares epidemiolóxicamente de alto risco. Por tanto, viaxes de un día, de 2 días ou de 3 días, evidentemente quedan excluídos. 14 días. Hai que estar 14 días nun territorio de risco epidemiolóxico. 14 días, insisto. Calquer viaxe inferior a 14 días, entendemos que de momento non é necesario notificalo. Por suposto que abranga a todo o mundo, non hai ninguna dúbida. Pero se unha persona, a partir do luns, que provén de un territorio que aparece no listado, e viva ali, evidentemente que ten que notificalo, non hai que esperar 14 días. E que xa leva 14 días vivindo ali, cando chega a Galicia notifica. Por tanto, non hai ningún, primeiro, evidentemente non hai ninguna discriminación en función de que persona se trate. Pode ser un galego que foi a pasar unhas vacacións a un determinado territorio de España que ten un índice epidemiolóxico moi alto, pode ser un galego que vive ali con carácter xeral e que ven a Galicia, como ven habitualmente, varias veces ao ano, ou pode ser un estranxeiro que ven a visitar Galicia, facer o Camiño de Santiago, ou ven a pasar unha tempada nas Rías Altas ou Baixas, ou na Ribeira Sacra. Bueno, isto funciona con normalidade. No caso de un traballador que proveña de un país que leve traballando ali durante tempo sempre superior a 14 días, tamén. E no caso dun viaxe de negocios, tamén non hai discriminación ao respecto. No tema do ocio nocturno, nos o que evidentemente decimos é que se os propietarios e os clientes siguen os protocolos autorizados para o ocio nocturno, creemos que se dá un mínimo de seguridade que permita manter o ocio nocturno. No caso de que os propietarios ou os clientes non sigan eses ratios, automáticamente ese local se pecha. Adicionalmente, con carácter xeral, temos que decir que os contactos que temos coa xente que traballa no sector do ocio nocturno pois teñen unha alta concienciación. Proba desto é que eles mismos nos piden que se intensifiquen os controis e que se pechen aqueles locales que non cumplen. Por tanto, de momento, insisto, cumplindo os protocolos, entendemos que esa actividade laboral e actividade económica se pode manter.
vamos a ser estrictos, primeiro por convicción e, ademais, polo propio sector que nos impulsa a ser estrictos e non deixar pasar actuacións incorrectas. A Policía Autonómica leva traballando en cuestións que normalmente non se dedican a isto, dentro dos efectivos que temos, e por iso pedimos que nos axude a forzos e corpos de seguridade do Estado. Comunidades autónomas como Euskadi e Cataluña que teñen forzas propias, pois as ordenan eles. Nós necesitamos a cooperación da Delegación do Goberno e, por suposto, da Policía Local. Os botellóns están prohibidos na Comunidade Autónoma. Por tanto, isto de andar pechando ocio nocturno e deixando celebrar botellóns na rúa sería moi sorprendente. Por conseguinte, se se cumplen os protocolos, nós seguimos pensando que son cuestións de risco, evidentemente, que vamos a seguir tutelando, pero que vamos a pedir que se sigan plantexando de acordo cos protocolos. Hai comunidades autónomas que o que están facendo é regular o ocio nocturno con maior intensidade, non o están eliminando. Por exemplo, facendo cousas que facemos nós desde o principio, que é pedirlle un contacto telefónico ás persoas que ingresan nunha discoteca ou nun lugar pechado. Eso hai comunidades autónomas que antes non o facían e agora o están facendo. Nos seguimos pensando que esos protocolos están para cumplirse. Si se cumplen, entendemos que o risco é un risco asumible. Si non se cumplen, se pechará o local. E, por suposto, si nas próximas semanas temos dificultades, pois sempre temos a posibilidade de decidir de acordo cos criterios de saúde pública no ámbito do comité clínico. No ámbito dos rastreadores, nós temos máis de 6.000 persoas que teñen dentro das súas funcións a función de detección e seguimento, tanto en primaria como en preventiva como no ámbito técnico. E, por tanto, claro que nos preocupa o tema do rastreo, por suposto. E, de feito, vamos a facer a base de datos de todas as persoas que visiten Galicia que proveñan desos lugares epidemiolóxicamente alto, con risco alto, nos últimos 14 días. Se non tuviéramos rastreadores, a base de datos non tería ningún sentido. Por tanto, sí tenemos rastreadores, temos un teléfono con teleoperadores potentes en saúde pública, en atención hospitalaria e en atención primaria. Como? Eso non lle podo informar neste momento porque non o sei. Presidente, falouse no Consello de hoxe do inicio do próximo curso escolar e se é unha medida nova para garantir a normalidade? Nós estamos traballando no inicio do curso escolar de acordo coas recomendacións pactadas no ámbito do Estado e de acordo cos propios protocolos do Ministerio de Sanidade, da Consellería de Sanidade e da Organización Mundial da Saúde. Temos un protocolo de máis de 90 folios. Creo que é un protocolo sólido, ben construído, detallado. Nos sorprendeu moito a actitude sindical, non lle oculto, pero creo que todos temos responsabilidade e cada un ten que exercer a súa responsabilidade. Estamos tendo reunións coa Xunta Autonómica de Directores de todos os colexios para darlles a información, a interpretación de ese protocolo de forma correcta. Estamos constituindo equipos COVID na Consellería de Educación para que todos os colexios que teñan dúbidas nos primeiros momentos do arranque do curso teñan persoas en servizos centrais que resolvan esas dúbidas de forma automática en tempo real e pedimos colaboración a todos os profesores, por suposto, e os pais. Os pais teñen dereito, despois de tantos meses de ausencia de presencia nas aulas, de que os seus fillos se podan incorporar ao curso no mes de setembro. Os pais teñen dereito a facelo nos colexios de proximidade ás súas casas. E nós vamos a cumplir as recomendacións da Organización Mundial da Saúde e da Consellería de Sanidade. E a Consellería de Educación o único que vai a facer é implementar as recomendacións e o protocolo visado pola Consellería de Sanidade. Protocolo que tamén ten o visto en prace do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Por tanto, temos un procedimento e ese procedimento está sendo aplicado con normalidade, créame, non hai ninguna dúbida. Por favor, eu pido un pouco de altura de miras ao respecto. Todos os países estamos con dificultades, todos.
Todos temos a obriga de activar o curso coa maior garantía posible, pero non utilicemos o tema do inicio do curso senón é para intentar acertar. Non se pode nas aulas exixir cousas que despois nos recreos ou na vida ordinaria non hai quen as exixa. Si podemos, por suposto, nas aulas establecer as limitacións, os aforos, as distancias que nos pide a Organización Mundial da Saúde e que están supervisadas polo Ministerio, pola Consellería de Educación e, sobre todo, a mí o que máis me importa é que este supervisada polas autoridades sanitarias. Confiemos nas autoridades sanitarias. Sí, presidente. Con respecto al fondo del COVID, quería preguntarle si ya había hablado con otras comunidades autónomas que han mostrado también su rechazo a esta primera partida económica. Esto lo debatimos en la conferencia de presidentes. Durante estas 14 conferencias de presidentes que hemos tenido de forma sucesiva, los 14 fines de semana desde marzo hasta junio, nos sorprendió mucho porque había, en principio, 1.000 millones de euros y no había, digamos, un consenso, pero, en fin, había una cierta aceptación de los criterios que propuso el Ministerio de Sanidad para el reparto de los 1.000 millones, entre ellos que el peso de la población protegida sería del 80% en el fondo. Posteriormente, el Ministerio de Sanidad se gastó ese dinero. Lógicamente, los presidentes autonómicos estamos insistiendo en que el incremento de gasto de las comunidades autónomas está siendo muy potente. Imagínese usted, 1.700 personas contratadas en sanidad, 1.200 personas en política social, todo el impacto que supone el equipamiento y todo lo que hemos tenido que comprar en sanidad, ahora el impacto que supone el inicio del curso escolar, todo el coste que nos ha supuesto los miles y miles y miles y miles de PCRs, los equipamientos de los laboratorios de microbiología, en fin, no hay límite de gasto en la sanidad, estamos gastando lo que necesitamos, ¿no? Y, sorprendentemente, el Ministerio de Hacienda cambia los criterios de forma unilateral. Pedimos que se reúna el Consejo de Política Fiscal y Financiera y la respuesta es que no. Pedimos que se vuelva a los criterios de reparto del Ministerio de Sanidad, la respuesta es que no. Pedimos entonces que se aplique el sistema de financiación autonómica, el que es vigente, la respuesta es que no. Y el Ministerio de Hacienda y el Gobierno han tomado la decisión de hay un par de comunidades autónomas con un enorme fondo y el resto de comunidades autónomas estamos financiando el fondo a 2 comunidades que se llevan pues, la mayor parte del fondo. Este es el resumen. Al final hay comunidades que financian a otras y nosotros pensamos que eso no tiene sentido, porque ante un problema sanitario se debe de resolver los temas con criterios sanitarios, no con criterios territoriales o con criterios que desconocemos. Hay comunidades autónomas, por supuesto, muy decepcionadas y comunidades autónomas que nos sentimos injustamente tratadas en esta primera aportación de los 6.000 millones. El Gobierno es consciente de ello, lo hemos dicho, lo hemos planteado, pero no hemos sido capaces de convencerles. Hubo una pequeña mejora al final, pero muy pequeña, pero por supuesto insuficiente para al menos volver al statu quo que teníamos. Oiga, si hay un dinero, pues que se reparte de acuerdo con los criterios comúnmente admitidos. O si no, al menos con el criterio del Ministerio de Sanidad. No, aquí se ha improvisado un criterio del Ministerio de Hacienda que desconocemos a qué pactos obedecen y a qué compromisos políticos solucionan. Desde luego, esto y la sanidad tienen muy poco que ver. Muy bien, bueno, pues muchísimas gracias.